entonces non imos a perder máis tempo. Bos días a todos os centros, a todos e a todas. Desde o CEIP Quintela de Moaña queremos darvos a todos e a todas a benvida a esta actividade tan importante. Hoxe celebramos o segundo día da Ciencia en Galego, que é unha xornada convocada por todos os colectivos de ensinantes de matemáticas, de ciencias e de tecnoloxía de Galicia, e que está apoiada por outras organizacións e institucións como son as universidades galegas. Imos a dar comenzo á primeira das videoconferencias coas que a Coordinadora Galega de Equipos de Normalización Lingüística se suma a este segundo día da Ciencia en Galego, coa intención de festexar e reivindicar que todas as linguas, tamén o galego, son aptas para expresar o coñecemento científico e tecnolóxico. É un día para dicirle a toda a sociedade que estamos orgullosos de expresar a ciencia e a tecnoloxía en galego. É tamén unha xornada para festexar a ciencia e por iso esta segunda edición do Día da Ciencia en Galego está especialmente dedicada á química e ás mulleres científicas, personificada nas investigadoras Marie Curie e na galega María von der Burger. Estas videoconferencias teñen, ademais, un obxectivo a maiores, que é dar a coñecer o labor de investigadores e investigadoras que desde o noso sistema educativo, neste caso desde a Universidade de Santiago, están a realizar importantes traballos de alcance internacional e que comenzaron a súa formación en centros e institutos como os vosos, con mestres e con mestras como as que vos tedes nestes momentos. En nome da coordinadora, queremos agradecer, por suposto, a Miguel Sáez e a Mar Méndez e tamén a Andrés do Campo a súa colaboración da Unidade Técnica e TICS da Universidade de Santiago, porque sin eles o traballo técnico non faría posible esta videoconferencia. Sobre todo, se temos en conta os índices de participación, nunca se fixera un evento parecido con tanto alumnado e tantos centros conectados. Tedes que saber que nestes momentos hai cerca de 4.000 rapaces e rapazas como a vos que están escoitando e vendo o mesmo que a vos ao longo de toda Galicia, conectados desde máis de 66 centros. Entón, isto é moi importante. O mesmo vai ocurrir dentro de 2 horas, cando ás 12:30 se conecten cerca de 6.000 rapaces e rapazas desde os centros de secundaria. Gracias, por suposto, a todos os mestres e as mestras que vos interesastes nesta actividade e que vos inscribistedes nas charlas. Imos a lembrar que a nosa convidada vai facer unha intervención de 20 minutos. Despois deses 20 minutos, e solamente despois deses 20 minutos, por favor, podedes facer as vosas preguntas a través da barra de chat que di preguntas, de acordo? Esperade a que remate a charla para non interrumpila. Ela, na medida do posible, irá seleccionando as preguntas e contestándoas, de acordo? Por suposto, temos que dar tamén as grazas a Isabel Vaquero, do Servicio de Normalización Lingüística da Universidade de Santiago de Compostela, que nos axudou a organizar esta charla. Xa vos deixo con a nosa relatora, espero que todo vaya ben, que a técnica non nos sobe ninguna mala pasada neste día. Así que teñemos o inmenso orgullo de saudar xa a dona María Isabel Fragavila, que dirixe o Museo de Historia Natural de Santiago e que é profesora do Departamento de Botánica da mesma universidade. Saberedes todos e todas que a botánica é a parte da ciencia, a especialidade científica que se utiliza, que se dedica a estudar sobre o mundo vegetal. Así que nestes momentos temos con nós a unha experta coñecedora da vida nos bosques. Tanto así que publicou, entre outros traballos, un abondoso traballo sobre todas as árbores do centro urbano de Santiago. Queremos agradecerlle a dona Isabel que estea sempre disposta a colaborar cos escolares no seu labor pedagóxico no museo e compartindo con nos o seu tempo nesta videoconferencia. Así que saudámola xa a dona Isabel e deixámola co seu relatorio.
Vale. Bien, moitas grazas, Belén. Bueno, bos días a todos e todas. Espero que vos guste o relatorio que vou a presentar. Supoño que xa saberedes e que a maior parte dos profesores xa lles farachedes sobre que 2011 é o Ano Internacional dos Bosques. É o Ano Internacional dos Bosques, declarouno as Nacións Unidas para destacar a importancia que teñen os bosques na nosa vida e como debemos aproveitalos baixo moitos puntos de vista diferentes. Non é a primeira vez que se declara un Ano Internacional dos Bosques. Xa se declarara no ano 1985 Ano Internacional dos Bosques, pensando un pouco sobre todo na conservación e na protección. Agora vamos un pouco máis para lo. Vamos a ver como son nestes bosques, que funcións fan na vida de todos, que beneficios nos aportan e tamén como debemos xestionalos, como debemos utilizalos para as persoas. O lema deste ano son os bosques para as persoas. Entón, vamos a ver, en primeiro lugar, algo que moitas veces non está moi claro e que o que é un bosque. Hai moitas definicións de bosques, desde moi sinxelas a moi complexas. O máis simple é o que aparece pois, no dicionario da Real Academia Galega, da Real Academia Española, por exemplo, que bosques son os sitios poboados de árbores e matas, é dicir, son terreos, son lugares donde hai árbores. Da igual que os árbores sexan moi altos, moi baixos, que estén máis alonxados ou máis xuntos todos. Como os árbores son grandes, as árbores as vemos moi ben, é bastante simple recoñecer o que é un bosque. Dentro dos bosques hai moitos tipos. Tamén hai moitísimas clasificacións diferentes de bosques. Non hai un acordo único, estáse traballando en eso a nivel da Organización das Nacións Unidas para a Agricultura e a Alimentación, pero ainda non hai un acordo de como temos que clasificar os bosques. Aquí vamos a verlos da forma máis simple, de acordo ca súa historia, co seu estado de conservación. É dicir, vamos a diferenciar o que é un bosque primario. Son os bosques máis antigos, aqueles bosques nos que non hai intervención humana, normalmente os que están lonxe das zonas habitadas polo home. Logo temos os bosques secundarios, que son aqueles donde o home estuvo actuando sobre eles, manexándoos, modificándoos durante varios séculos e finalmente temos o que son as plantacións. Son os bosques que se plantaron nos últimos anos e que son bosques normalmente destinados a produción. Entón aquí temos un exemplo do que é un bosque primario. Un bosque primario os podemos atopar nas zonas máis frías, como por exemplo pois, o que é a parte norte de Europa, a parte norte de Rusia, por exemplo, esta é unha taiga de Siberia. Son os bosques que non teñen moitas especies, pero son especies moi interesantes porque son as únicas que poden tolerar ben o frío e a falta de auga que hai neses lugares. Temos tamén bosques primarios na parte do hemisferio sur, ali na parte de Terra de Fuego, que no sur, se outro era da zona norte do Ártico, este é da zona sur, xa máis próximo ao Antártico. Non son bosques de coníferas como os do norte, pero tamén son bosques con poucas especies e bosques que están moi ben conservados porque ali o home nunca fixo nada. Logo tamén temos en zonas xa un pouco máis temperadas, pero tamén hacia o norte, bosques de folla caduca, como este un bosque de abeduis da parte do norte de Europa, e logo xa nas partes máis quentes, as partes tropicais, temos outros bosques primarios moi importantes que son as selvas, onde ao revés dos que vos estuven amosando antes, hai moitísimas especies de árbores, pero tamén moitísimas especies de outras plantas, moitas que non medran no solo, sino que medran sobre as polas
e os troncos das árbores son as que se chaman as epífitas, e logo tamén hai moitísimas especies de todo tipo de animais. Estas son as selvas tropicais. Logo temos en gran parte de Europa, en outros sitios onde xa o home estuvo habitando nos bosques, recollendo madeira, leña dos bosques durante varios séculos, o que se chaman os bosques secundarios, que son os bosques, o tipo de bosque que temos, por exemplo, nós aquí en Galicia. Gran parte dos bosques de Europa son estes bosques de tipo secundario. Son bosques que están alterados, non son exactamente igual como tiñen que estar en condicións naturais, sino que xa de alguna forma están modificados pola acción do home. Aquí temos un bosque galego, unha fraga galega en primavera, sería un exemplo de bosque secundario. No outono, que cando se poñen máis bonitos e a ver as distintas cores que teñen as árbores, xa nos damos conta como hai diferentes especies, é unha mistura de árbores de diferentes especies. No inverno xa nos costa máis distinguir as especies porque, como son bosques de folla caduca, perden as follas no inverno. Logo temos tamén o que se chaman as plantacións. Son bosques introducidos como bosques de cultivo. Aquí, en Galicia, as plantacións máis antigas que temos son os soutos de castiñeiros, que moitos xa son centenarios, xa teñen varios séculos, e podemos ver polos grandes troncos que teñen moitas das árbores destes soutos. Logo temos tamén outras plantacións que son máis recentes, que teñen moitas menos dun século, a maioría, que son as de piñeiros e as de eucaliptos. Estos serían todos os eucalitais, son plantacións. Todos os bosques, pero sobre todo os bosques primarios e os bosques secundarios, teñen un papel moi importante na nosa vida e son imprescindibles para a vida do planeta, porque ahora veremos unha serie de beneficios que nos aportan xa dende fai moitos anos e que seguimos aproveitando agora. Empezamos por os beneficios de tipo económico. Que é o que nos aportan os bosques a nós que nos interese desde tipo económico? Pois o primeiro é a madeira. Nos casos máis simples, a madeira utilízase como leña para combustible, ou a madeira a utilizamos con moitísimos fins para facer casas, todo tipo de mobles, de instrumentos, de carruaxes, de carros, para construir barcos ou incluso para facer as travesas do ferrocarril. Aquí en Galicia, cando hubo fases de talla de bosques máis importantes, foi precisamente para a construción de barcos nos arsenais, barcos destinados para o exército, para os viaxes a América, para a pesca, etc., ou cando se introduxo o ferrocarril en Galicia, que fixo falta moita madeira para facer as travesas. Por exemplo, o Museo de Historia Natural da Universidade de Santiago, o novo edificio que abriremos dentro de pouco tempo, toda a parte exterior está feita de madeira, e mesmo os xans da maior parte dos andares tamén son de madeira, para que vexades que a madeira se utiliza en construción tamén hoxe en día. Outros beneficios económicos que a maior parte de vós xa os coñecedes ben son os alimentos que podemos sacar. Aquí temos exemplos de amoras que todos xa comichedes a unha vez, de arándanos, de os frutos dos érbedos, que son chamamos borrachines, de amorodos, ou tamén, agora que estamos no outono, os bosques nos dan cogumelos, e tamén a caza é importante. Aquí temos o xabarí, pero hai moitos tipos de caza que a temos gracias a que existen bosques aquí. Outros beneficios económicos que agora xa se explotan menos, pero durante algúns tempos foron moi importantes, e mesmo aquí en Galicia, é a obtención de carbón vegetal. Non sei se sabedes que o carbón vegetal se fai a partir de leña que apílase, cúbrese con follas e con terra, e logo queimase lentamente para que se transforme en carbón. Pois o carbón vegetal aquí foi importantísimo para todas as ferrerías que hai por moitos, e sobre todo que se explotaban en moitos sitios de Galicia, e tamén a leña
a madeira para as ferrerías foi unha das causas de que perdéramos bastante superficie arbolada en tempos pasados aquí en Galicia. Outros beneficios económicos son a obtención de produtos que logo utilízase na industria, como as resinas. Aquí non se extraen moito as resinas dos piñeiros, pero se ides a Portugal xa veredes como se extraen, ou, por exemplo, aquí se ve como se extrae o caucho, que é un látex, dunhos árboles que son exóticos e, en este caso, este látex, que é unha mezcla de compostos químicos, logo vais a utilizar na industria. Tamén, entre os beneficios que nos aportan as árbores do bosque, temos beneficios de tipo social porque nos aportan medicamentos. Non sei se sabedes que as follas do salgueiro teñen un composto químico, chamase a salicina, que o que se utilizou nos primeiros tempos para fabricar as aspirinas e teñen un tipo de propiedades moi semellantes ás das aspirinas, é dicir, para cougar as dor e para reducir inflamacións, e todavía se utilizan en moita medicina tradicional, ou, por exemplo, as cortizas dos bidueiros tamén se utilizan moito medicina, utilizáronse pois preparando de distintas maneiras, como unha cerveza de bidueiro para problemas cos cadrís, ou a infusión de follas de sabugueiro para aliviar a tos ou a febre. Hoxe tamén supoño que algunha vez e algún de vos probaría os efectos dos baos de eucalipto para reducir problemas de bronquite ou de resfriados. Outros beneficios socioculturais é que moitos bosques son sitios de repouso e lecer. Todos disfrutamos cando podemos salir a un bosque e facer camiñadas e roteiros polos bosques. E tamén os bosques sirven para ensino, sobre todo para poder ensinar moitos dos coñecementos tradicionais que se transmiten vía oral e que son moi importantes a ter en conta a hora de xestionar os bosques. Tamén os bosques moitas veces formaron ou pasan a formar parte das culturas populares. Hai moitas leendas, cancións, o folclore de moitos países e moitas áreas relacionados cos bosques. Aquí temos un exemplo, en Galicia temos nesta época do ano os magostos que se están a celebrar sobre todo polo que son as provincias de Lugo e Ourense, e nos magostos o que se celebra é a chegada das castañas procedentes dos castiñeiros, é unha tradición ao asado das castañas no lume que se remonta xa aos tempos dos celtas e ten moitas connotacións sociais, religiosas, e forma parte da nosa cultura e se está a recuperar estes últimos anos. Os bosques tamén nos ofrecen moitos beneficios ambientais. É moi importante a existencia de bosques para que teñamos unha boa calidade de vida e que o ambiente que no noso contorno sea un ambiente axeitado ás nosas necesidades e que sexa saudable. Na regulación da auga, fixádevos, antes non o descartei moito, pero que o logotipo do Ano Internacional das Árbores ten unha serie de simboliños que está relacionado con propiedades e beneficios que nos aportan as árbores. Aquí, na regulación da auga, tedes aquí un bosque, aquí tedes un árbore, e cando chove moito vedes que a auga cae pouquiño a pouco polas árboles, queda retida un pouco polas follas, pasa lentamente o solo, e logo, como chega lentamente o solo, paseniño polo solo vai filtrándose hasta os cauces de auga subterráneos que hai, e dai logo xa pasa aos ríos. Aquí o vemos chovendo moito, a auga queda retida polas árbores, vaise filtrando lentamente. Se non hai bosque, que é o que ocorre? Pois o que ocorre é que a auga choca moi forte contra as ladeiras do monte, vai resbalando moi forte e ao resbalar vai arrastrando terra con ela, é dicir, vai erosionando e vai se perdendo solo. Aquí, auga con terra chega o que é a parte do leito do río, e como leva, aumenta moitísimo o volumen, porque ademais de auga vai moitísima terra, entón é cando se producen as inundacións. Aquí vedes o que pasa, vedes aquí estas ladeiras non teñen bosque, choveu moito,
a auga arrastra a terra e a lama, inúndase porque non hai espacio no leito do río para recoller todo o que está a chegar e inúndase todo a zona esta. Máis beneficios ambientais é que tamén nas zonas continentais, sobre todo nas zonas dos grandes bosques, das selvas tropicais, hai moitísima humedade ambiental que é producida porque as árbores no seu desenvolvemento absorben a auga do solo, a transmiten todo polos troncos e logo, para poder transmitir todos os alimentos que colleron polas raíces, teñen que transpirar, é unha especie como de sudar, e o sudar van botando vapor de auga á atmósfera. Que é o que pasa se se tallan estes bosques? Pois que o clima vaise facendo moito máis árido porque falta toda esa humedade ambiental que iban botando os bosques. Máis beneficios ambientais na influencia no clima, sabeis que mediante o proceso da fotosíntese as árbores o que fan é coller o dióxido de carbono da atmósfera e logo ca auga que recollen polas raíces e a enerxía da luz que transforma en enerxía química sintetizan uns compostos orgánicos necesarios para a vida, pero ademais eliminan oxígeno. Eliminar oxígeno son como pulmóns que nos van botando oxígeno á atmósfera e ademais neste proceso que fan é convertir dióxido de carbono o converten en carbono orgánico, en azúcares, e así reducen un dos gases que provoca o efecto invernadoiro. Máis beneficios ambientais importantes son que son unhas reservas moi importantes da biodiversidade. Aparte de haber moitos tipos de bosques, sobre todo nas selvas tropicais, hai a maior parte da biodiversidade que existe no mundo, no planeta neste momento. Mirade, solamente en 10 km cuadrados de selva podemos ter perto de 800 especies de árbores, máis de 100 de mamíferos, unhas 400 de aves, unhas 100 de reptiles, unhas 60 de anfibios e nunha sola árbore unhas 400 especies de insectos. Isto só para que teñades unha idea da gran cantidade de especies que poden vivir nunha selva. Aquí un exemplo dunha selva onde vedes moitísimas especies vegetais e algunha das especies animais que chaman máis atención, pero é unha pequenísima parte, hai moitísimas de todos os tamaños que existen na selva. Como están os bosques no mundo na actualidade? Pois na actualidade están a reducirse os bosques. As manchas verdes que tedes aquí oscuras representan o que son superficies de bosques primarios e as verdes máis clariñas as superficies de bosques secundarios. Fai uns 10.000 anos, cando foron as últimas glaciacións, casi todo o planeta, casi toda a Terra estaba ocupada por árboles, por suposto, non na parte dos océanos. E hoxe en día solamente ocupan entre un 25 e un 35% do territorio dos cales, un pouco máis dunha terceira parte son primarios, algo máis do doble son secundarios e plantacións son moitas menos. Que é o que está pasando na actualidade do mundo, sobre todo nos últimos 20 anos, que nunhas partes do planeta está a aumentar a superficie de bosques, en outras partes está a reducir. Sobre todo está a reducir a superficie de bosques nas zonas tropicais e subtropicais de América, de Sudamérica e de África. E está a aumentar no norte. E por que está a aumentar máis no hemisferio norte, en Europa, por exemplo? Pois porque se están facendo máis plantacións, pero non están aumentando a superficie de bosques primarios nin secundarios. Cales son as causas de que, sobre todo nas áreas tropicais, onde hai máis diversidade, desaparezcan os bosques? Pois, normalmente, que se transforman os bosques en terras agrícolas. Esta é a principal causa de deforestación ou pérdida de superficie de bosques estes últimos anos. Tamén hai causas natural, porque hai incendios, hai inundacións, hai plagas. Tamén se están facendo apertura de estradas, vichedes a unha película de bosques do Amazonas onde hai aperturas de estradas,
ou porque se está explotando a madeira dunha forma excesiva. Nos bosques secundarios, por exemplo, os que temos aquí en Galicia, os que temos en Europa, que está a pasar? Pois os incendios, agora tuvemos en Galicia o que pasou estes meses, sobre todo na provincia de Ourense, son os que están a destrozar a maior parte dos bosques. Temos tamén problemas de plagas e enfermedades, hai problemas tamén de aproveitar mal o solo, ou tamén en Europa a contaminación atmosférica. Aquí temos exemplos de talas abusivas de bosques. Aquí un exemplo dun desastre natural. Este é unha zona de bosque asulagada por unha zona que asulagaron os diques de castores. Aquí temos problemas de choiva ácida por culpa de emisións de industrias que destruyen bosques que fan moito dano en gran parte de Europa. Pero hai unha parte boa, e é que moitos dos políticos, gobernos en este momento, as autoridades, están dándolle moita atención aos problemas que hai nos bosques, de xeito que o bosque e o sector forestal nunca recibiran tanta atención política. Isto é bon. E un exemplo temos, por exemplo, na página web do Ministerio de Medio Ambiente Rural e Marino este ano, un ciclo de actividades, de conferencias sobre distintos aspectos relacionados co bosque dentro deste ano internacional dos bosques. Como consecuencia deste novo interés de gobernos, de administracións e da sociedade en xeral, estamos pasando unha fase de reforestación e está aumentando a área de superficie, pero sobre todo forestal, de plantacións. E en Europa o que está á cabeza de superficie, de aumentar a superficie de arroeo, é España, que en estes últimos anos está aumentando máis de 100.000 hectáreas por ano de superficie de bosque. É importante destacar que está cambiando a forma de aproveitar os bosques, de forma que os bosques productivos está a reducir a superficie e, en cambio, está a aumentar a superficie de os bosques de interés para usos múltiples, para todos os usos posibles, de forma que dos bosques que existen na actualidade somente un 30% máis ou menos está designado como bosque productivo. É tamén moi importante que está a aumentar a área de bosques designados para a conservación da diversidade biolóxica, de xeito que agora xa o 12% dos bosques do mundo están designados para a conservación da diversidade biolóxica. Tamén está aumentando a superficie de bosques designados para funcións de protección, de xeito que o 8% dos bosques do mundo teñen a conservación de solos e de recursos hídricos da auga como obxectivo principal. Tamén está a aumentar a superficie de bosques para función social. Tamén o 4% dos bosques do mundo está agora destinado a funcións sociais. E é importante, por exemplo, destacar que nos últimos anos Brasil destinou máis que unha quinta parte dos seus bosques á protección da cultura dos poboacións que viven nestes bosques. Todo isto ao que nos está a levar é a que cada vez é máis importante, se están aplicando moitos gobernos, o que é prácticas de desenvolvemento sustentable. Prácticas de desenvolvemento sustentable consisten en que nos aproveitemos todo o que poidamos do bosque, pero sin agotarlo, sin esgotarlo, sin deixando que o bosque poda seguir producindo todos os beneficios que vimos antes tamén para o futuro, para as xeracións veñideiras. Entón, o que temos que ter en conta sempre a hora de xestionar un bosque, e o que teñen que ter os gobernos, e logo, se vos no futuro tedes participades tamén nas xestións de aproveitamento do bosque, é 3 criterios moi importantes: a capacidade que teñen de producir, a de renovarse e a diversidade ecolóxica das especies. A capacidade de producir varía moito dunhos bosques a outros en función do tipo de solo, en función do tipo das especies. Temos que vixilar que non estemos estropeando e estragando a capacidade de producir da forma que teñamos de xestionar ese bosque.
a capacidade de renovarse tamén depende moito das especies, das características dos solos, onde viven, e hai que vigilar sempre que se estamos sacando, por exemplo, madeira dun bosque, que en pouco tempo podan producir unha cantidade semellante a que xa sacamos do bosque. E tamén a diversidade ecolóxica de especies temos que ir vendo todo o que hai no bosque, de maneira que o que fagamos dentro do bosque non fai que perdamos especies vegetais e animais que medran no bosque. Con isto remato a miña presentación e vou a pasar a responder algunhas das preguntas que estou vendo aquí. Vamos a ver, do CPI de Monforte dice: cal é a árbore que medra máis rápido en Galicia? Bueno, é unha árbore introducida que ven de Australia, son os eucaliptos, por eso as plantacións teñen árbores de crecimiento lento, porque os dos bosques naturais son moi lentas, e normalmente habería que esperar máis de 50 anos para ter madeira producida. A ver, despois de dar oxígeno, cal é a función máis importante dos bosques? Penso que xa vimos agora, son depuradores, son moi importantes na regulación da auga, evitan problemas de erosión, son grandes sumideiros do carbono. Penso que xa podemos, que xa ca intervención contestei algunha. Vamos a ver, por que non se pode plantar en calquer parte do bosque? Bueno, no bosque viven en equilibrio moitas especies, animais e vegetais. Cando se planta algo, normalmente se introduce algo de fora. Se é unha especie que non medraba antes no bosque, pode ser unha especie invasora que medre máis rápido, que aproveite de forma máis eficaz os alimentos, os nutrientes do suelo, a auga, e que pouco a pouco vaya eliminando as que había antes aí que medraban de forma natural. Vamos a ver que máis. Que pasaría se desaparecera o Amazonas? Outra pregunta. Pois se desaparecera o Amazonas, veríamos que teríamos moitos problemas de secas en moitas partes do mundo, teríamos moitísimos problemas de quecemento da terra polo efecto invernadoiro, porque aumentaría moitísimo o nivel de CO2, teríamos moitos problemas na regulación da auga e erosión, é dicir, que a vida se complicaría moitísimo neste planeta. Vamos a ver, cales son as especies de árbores en peligro de extinción en Galicia? Pois en peligro de extinción en Galicia en este momento as especies vegetais que hai, ningún é de árbore, son de plantas máis pequenas. Que altura pode... Que tipo de bosque? Cantos anos tardan os carballos en medrar? Pois moitísimos anos. A parte que poden durar centos de anos se non os atacan as enfermedades. Cal é a árbore máis grande do mundo? Pois a árbore máis grande do mundo, según o que miremos, se miramos en altura, os árbores máis altos do mundo son uns eucaliptos australianos que poden ter hasta máis de 150 metros de altura. Se miramos en porte en xeral, mirando tamén a anchura e o perímetro do tronco, as árbores máis grandes do mundo son unhas secuoias gigantes que hai en América, da especie secuoiodendros giganteos. Cal é a árbore máis numerosa en Galicia? Pois mira, de bosques naturais, nas fragas galegas, o que se repiten máis son carballos. Hai varios tipos de carballos, non son todos iguais, e tamén hai moitas bidueiras. Pero se vamos a plantacións, pois temos moito castiñeiro e temos moitísimo eucalipto, que cada vez se estende máis, e temos tamén piñeiros. A ver, que está pasando moi rápido, a ver, cal é a peor plaga de árbores que hai? Bueno, as pragas, igual que as enfermedades, van cambiando de un lugar para outro, tamén cambian no tempo. Por exemplo, pragas, a maior parte das que hai son producidas por insectos, porque tamén hai pragas producidas por outros animais, como son, por exemplo, a veces nemátodos,
pero pragas de insectos de tipo dos escarabellos causan moitos danos. Por exemplo, aquí en plantacións hai unha praga importante pois que son nos piñeiros, que a mellor a bichedes a procesionaria dos piñeiros, e, bueno, cambian moito dun lado ao do outro. Alguén me dice, por que decidiches estudar botánica? Bueno, pois cando empecé bioloxía gustáronme moitísimo máis o mundo das plantas que o mundo dos animais, aínda que agora dentro do Museo de Historia Natural pois teño que tratar tamén con animais, pero me parece que as plantas son a base de toda a cadea primaria e que é importante que estudiemos os aves. A ver, en Galicia cantos tipos de árbores hai? Bueno, penso que xa contestei un pouco. Nas fragas temos unha mistura de carballos, de bidueiras, de abelaeiras, de salgueiros, de pradairas, de pereiras silvestres, de espiños, hai un montón de árbores. En plantacións xa piñeiros, eucaliptais, logo temos os outros de carballos. En que país do mundo hai máis bosques? Bueno, pois país do mundo que ten máis superficie de bosque, por unha parte temos Rusia, a Federación Rusa, que ten o 80% dos bosques de Europa, e Europa, xuntando todo, os bosques incluídas as plantacións, e onde hai máis superficie de arborado, e logo temos grandes extensións en Sudamérica, en Norteamérica, en África, e agora recentemente tamén en China están a plantarse moitas áreas que antes non estuveran forestadas. Que bosques teñen máis biodiversidade, xa o dixe no relatorio, son as selvas tropicais. Nas selvas tropicais hai xente que dice que máis do 50% da biodiversidade mundial está na selva, e outros que van máis lonxe falando dun 70%, é dicir, que a maior parte da biodiversidade do mundo neste momento está concentrada nas selvas tropicais, inda que a superficie que ocupa non é moi grande. Cale árbore... Ai, a ver, paremos. Por que ardemos tanto? Bueno, os lumes, algúns son naturais. Son naturais que se pode producir, por exemplo, cando hai treboada, un rayo pode causar danos, ou outras causas naturais poden producir lumes no monte. Os incendios, desgraciadamente, en moitos países, como aquí en Galicia, a maior parte non son naturais, son provocados por xente que non sabe a importancia que teñen os bosques, e que é xente tola, porque destruye non só o que ten diante, sino que os lumes causan danos non no sitio onde arden, sino a nivel global, porque contaminan a atmósfera, reducen todo o papel depurador que tiña o bosque nese lugar, e habería que educar, había que informar ben a xente, que a xente tivera conciencia que o lume aquí en Galicia pode facer dano, non só en Galicia, sino en toda España, mesmo en Europa. Vamos a ver. Onde está o bosque máis grande de Galicia? O bosque máis grande de Galicia é que moitas veces non é fácil cuantificar as dimensións exactas, pero en superficie de bosque natural, de fragas, aquí en Galicia, onde hai máis é na parte de máis nos Ancares e no Caurel. Cale árbore... Ai, espera, que se pasa... Como se reforesta... A ver... Como se reforesta o terreno queimado en Ourense? Bueno, pois en Ourense temos un problema moi grave. O problema é que ardeu moito bosque, vimos o que pasa cando chove forte e non hai bosque. Isto está a pasar ahora en Ourense, está chovendo forte, a auga está arrastrando o solo que había, aí está quedando moita rocha desnuda, e sobre rochas desnudas non se pode plantar nada. Para plantar un bosque na unha parte queimada hai que ir pouco a pouco deixando que vaya vendo un solo mínimo, que teña
bueno, unha profundidade mínima para que se podan desenvolver as raíces, e o desenvolvemento do solo e o teñer un novo solo aí onde se queimou leva moitos anos e é complicado. Pódense plantar árboles que medren moi rápido, pero medrar moi rápido sempre hai un equilibrio entre o que vemos fora do solo e o que hai por debaixo do solo, de maneira que se medra moito a copa e as raíces non teñen sitio porque non hai solo onde poden medrar, quedan con poucas raíces, ven vento, tira as árboles e volve a quedar outra vez o solo desnudo. Entón a reforestación é complicada, é difícil, é moi lenta. Que lles pasa aos ameneiros? Pois os ameneiros están atacados por unha enfermedade, que é unha enfermedade moi difícil de controlar en este momento. Entón é unha natural, é unha causa, vamos, unha enfermedade natural, non é producido por contaminación, como dicen algunhas persoas. En que fase está a deforestación en Galicia e en España en xeral? Bueno, en España en xeral está a aumentar a superficie de bosque, son plantacións. En Galicia estamos xa, rematou o desenvolvemento do plan forestal que tiña como objetivo rematar no ano 2010, é dicir, fai un ano. E mediante este plan forestal fomentáronse plantacións con diferentes especies, algunhas novas que nunca estiveran en Galicia. Hai zonas na provincia de Lugo, na provincia de Ourense, que se plantaron con unha especie que se chama pino de Oregón, a pseudotsugarmensiense, que hasta fai pouco só se utilizaba en xardíns, ahora se está introducindo como unha nova especie forestal. Tamén se están, antes o eucalipto estaba moi limitado, as plantacións de eucalipto a costa de Galicia, a costa, porque o eucalipto que se plantaba é unha especie que non aguantaba nada ben o frío no inverno. Pero ahora se están empezando a facer plantacións con outra especie que sí que aguanta o frío no inverno. Entón estamos vendo que se introducen eucaliptos nunha maneira non demasiado afortunada desde o meu punto de vista en sitios de montaña como por exemplo no Caurel xa hai algúns experimentos de eucalipto pequenos, pero xa están aí, tamén por outras zonas da montaña lucense. Entón, se está a aumentar a superficie forestada, pero temos que ter en conta que moita desa superficie é con plantacións destinadas á produción. Esas plantacións si teñen efectos favorables para evitar erosión ou tamén para regular un pouco o ciclo da auga e limpar un pouco a atmósfera, pero desde logo, de un punto de vista da biodiversidade, non é como un bosque primario ou un bosque secundario e hai perdas de biodiversidade porque estas especies van desplazando a outras que son nativas aquí. A ver, como se elixe os bosques que deben estar protegidos? Bueno, como se elixen? Pois os bosques que deben estar protegidos hai que facer estudios para ver primeiro, cales son os que corren máis peligro? Corren máis peligro, por exemplo, porque se está pensando facer aí unha urbanización, un parque do que sexa, ou porque se pensa facer un encoro. Eu vin nunha zona de Paraguai, no límite con Brasil e con Argentina, o encoro máis grande do mundo, a empresa Itaipú, que para facer ese encoro, pois miles de hectáreas de selva tropical que ali había, as destruíron e quedou asulagada. Entón, nese caso, habería que mirar a ver como peligra ese bosque, se hai algunha ameaza urxente, rápida, sobre a que actuar. E logo, hai que ver se o grado de ameaza é igual para varios bosques, ver cal pode ter máis interese desde moitos puntos de vista. Había que buscar un equilibrio entre o punto de vista
productivo o punto de vista ambiental e tamén os aspectos socioculturais. É dicir, é moi difícil moitas veces valorar ou levar ben a cabo este equilibrio, porque o máis normal é que se priorice nuns casos e de máis importancia os aspectos económicos e productivos, noutros casos quere destacarse moito máis o aspecto ambiental, pero o importante é procurar buscar un equilibrio para lograr ver que bosques son os que poden aportar máis beneficios e os que interesan máis protexer. Si non podemos protexer todos, claro. Vamos a ver. Que árbole ten as polas máis grandes? Bueno, máis grandes, as polas máis grandes, é que eso cambia moito. Hai especies que poden medrar moitísimo, como os decía antes, os eucaliptos, o tronco moi grande, pero as polas de algúns árbores tropicais poden ser moito máis grandes que as de outra árbore que é máis alta. Cal é, este xa está, cal é a especie máis duradeira? Bueno, hai unha árbore que se chama o piñeiro de Matusalén, que se dice que ten, bueno, está a verdad feito polvo, está moi, está en América, e que se dice que ten, non me lembro neste momento se son 3.000 ou 4.000 anos, pero esos son casos excepcionais, e normalmente non hai unha especie concreta que teña as árbores que teñen a vida máis larga. Hai varias especies que poden vivir centos de anos, pero logo que dentro desa especie haxa unha sola árbore que sexa capaz de vivir moito máis tempo, pois depende do lugar onde medre, depende que non sexa, que teña sorte que non sexa atacada nin por pragas, nin por enfermedades, nin que as condicións ambientales bueno, pois lle causen danos. Cantos bosques se talan ao ano en Galicia? Pois a verdade non sei cantos se talan exactamente, aparte que os datos oficiais ás veces non son os datos reais, porque desgraciadamente isto non é só de Galicia, Galicia e un pouco de todo o mundo. Hai tamén furtivos nos bosques, igual que furtivos en outros tipos de ambientes, e entón os datos reais por exemplo, da produción de madeira non incluyen moitos datos de cortes, por exemplo, para a leña, porque nadie dá os datos, non se sabe, se poden facer estimacións, entón os valores reais son igual que a superficie de incendios. É moi difícil saber exactamente cal é, porque se baraxan números que moitas veces non son, as cifras non son as reais. Cal é a árbore con máis diámetro en Galicia? Aí teríamos que mirar, non o sei exactamente cal é. Hai unha na página web de conservación da natureza de a Xunta de Galicia, aí se pode consultar un documento que é as árbores senlleiras de Galicia. Nas árbores senlleiras de Galicia, onde están as árbores de maior tamaño que hai en Galicia, e se pode ver cal é a que ten máis diámetro. Eu neste momento, así de memoria, a verdade é que non me acordo, estou pensando en varias, pero cal delas é máis grande, sí que non o sei. É certo que unha porcentaxe importante dos bosques galegos pode desaparecer en 50 anos? Bueno, é certo, pode desaparecer en 50 anos ou en menos. Como sigamos o ritmo dos incendios forestales do mes pasado en Ourense, se pasa o mesmo nos vindeiros anos, pois podemos perder moito bosque. Eso está por ver. Entre todos temos que cuidalos e protexelos. Vamos a ver. Cal é a zona do mundo máis contaminada? Esa tamén é unha pregunta, boa pregunta, pero bastante difícil de contestar, porque as zonas máis contaminadas moitas veces non se dan os niveles de contaminación. Por exemplo, na Europa do Este hai moita contaminación e onde hai industrias que botan
dióxidos de azufre, óxidos de nitróxeno. Hai moitos problemas con choivas ácidas. Gran parte de Europa ten problemas de choivas ácidas. Contaminación hai contaminación desde moitos puntos de vista, e entón é moi difícil. Hai áreas en torno ás cidades moitas veces se ve como a atmósfera non é unha atmósfera limpa, transparente, non a gran cidade, pero sempre temos que buscar onde están as industrias. Onde hai industrias é onde hai máis contaminación, eso está claro. Cal é árbol? Canto? Ai, a ver, é que pensa que... a ver, despaciño. Cantos anos pode... Eso xa contestei. Pensa que deberían permitirse as plantacións masivas de eucaliptos en Galicia? Vamos a ver, tamén é unha boa pregunta, tamén é un pouco difícil de contestar. Plantacións masivas, non. Eso non é difícil de contestar, eu teño claro. Non, nunca. Que se fagan plantación de eucaliptos? Bueno, eucaliptos temos que entenderlos, os bosques de eucaliptos, como un cultivo. Igual que temos cultivos de millo, igual que temos cultivos de patacas, é dicir, é un cultivo. Necesitamos unha serie de produtos para a nosa vida cotidiana. O eucalipto estáse a producir pois para pasta de papel, basicamente, pero tamén na construción e outros usos. E vamos a necesitar eucalipto. O que habería é que facer un estudio. Canto eucalipto se vai a necesitar, onde se pode poñer ese cultivo para que cause menos danos desde o punto de vista ambiental, e que tipo de xestión e de manexo hai que facer para que o eucalipto produzca o que necesitamos, pero non cause máis danos que outro cultivo dos que temos na contorna. Entón, eso é o que hai que ter en conta, pero masivo, desde logo, non, nunca. A ver, Sergio, cal é a árbole? Iso xa contei a Rosea. Vamos a ver, cal é o teu bosque favorito de Galicia? Bueno, hai varios bosques que me gusta moito, que me gusta andar por eles. Góstame moitísimo o bosque de Doniños de Ancares, o bosque, non me lembro do nome. Bueno, tamén en os Ancares é un bosque moi interesante, porque hai un tipo de carballo que é o carballo das follas que teñen o peciolo máis longo, que é un dos máis grandes de Galicia, está tamén nos Ancares. Góstame moito pasear pola Devesa, pola Rubeira do Caurel, é dicir, hai bosques que me gustan moito aquí en Galicia. Hai moita diversidade nos bosques de Galicia? Bueno, depende do tipo de bosque. Se vedes nun bosque de eucaliptos hai pouca. Nos piñeirais tampouco non hai demasiada. E nas fragas depende do grado de conservación da fraga. Hai fragas que están en bon estado de conservación e aí temos moitas máis especies vegetais e animais, e outras fragas, como por exemplo, algún lado, unha parte das fragas do Eume, onde vemos que entre a fraga hai parte onde hai cultivos de eucalipto, hai piñeirai, entón aí en ese caso a diversidade, pois hai plantas pero moitas colonizadoras, típicas de ambientes alterados, non son bons refuxios da biodiversidade que tiñamos que ter aquí. Por que hai poucos urmeiros en Galicia? Tamén moi boa pregunta, non só en Galicia, senón por toda España e outras partes de Europa. Sabedes que os urmeiros están a desaparecer, moitos xa morreron, incluso en algunha vila se conserva árbore morto porque era un símbolo na Praza do Pobo, porque hai unha enfermedade que é a grafiose, que é provocada por un fungo que os atacou. Se supón que é unha enfermedade que veu dunha parte de Asia, onde hai árbores que son máis resistentes, estendeuse por gran parte de Europa e, desgraciadamente, non se pode controlar. É unha enfermedade moi difícil de curar e a maior parte dos nosos urmeiros morreron. Vamos a ver, cantas árbores hai nun bosque? Bueno, cantos árbores hai nun bosque? Depende do tamaño do bosque. Se querías preguntar un pouco especies de árbores, pois depende tamén do tipo de bosque. Hai bosques mixtos
como son as nosas fragas, onde hai unha mistura importante de especies, de árbores, de matas, de arbustos, e outros bosques, como por exemplo os que vos puxen nas primeiras fotos, unha taiga rusa, o bosque de Ñire, que é un notofagus, que é parente das fallas que temos aquí, que os puse da zona de Terra de Fuego, que aí normalmente hai unha soa especie de árbore, como moito dúas, pero que hai moi poucas. En cambio, vamos a un bosque tropical, podemos ter, se o bosque, se a selva é grande, nesa selva podemos ter hasta 1000 especies diferentes de especies de árbores. Vamos, que árbores son invasoras? Bueno, son invasoras as árbores que se introducen nun territorio onde non medraban, e o que vos decía antes, aproveitan mellor os recursos desos novos terreos, compiten por a luz, a auga e os alimentos que hai no solo, e entón medran moi rápido e van desplazando as outras que había. Aquí en Galicia temos exemplos claros de especies invasoras. Unha é as mimosas. As mimosas que viñeron fai pouco máis de un século están a introducirse en moitos bosques e desplazando as árbores autóctonas ou propias do país que tiñamos antes aí. Hai outra que é unha acacia, a Robinia pseudoacacia, que é americana, que tamén se está introducindo aquí en Galicia, escapouse un pouco de zonas de xardís e está competindo cas outras, e como ao final, donde medra ela non deixa medrar as autóctonas, son invasoras. Invasor tamén é o eucalipto, porque o eucalipto vedes que incluso despois de incendio rebrota bastante ben e vai ocupando espacios onde podían medrar outras especies nos. Que árbores son originarias de Galicia? Pois xa vos comentei antes, as videiras, os carballos, os pradairos, os algueiros, os ameneiros, as abelaeiras, os espiños. Temos moitas especies de árbores que de forma natural, de xeito natural, medran aquí en Galicia. Fai moitos tempo, cando o clima era diferente, tuvemos árbores distintas, pero despois das últimas glaciacións, as que temos son un pouco as árbores de folla caduca, e temos no sur, na parte que é un pouquiño máis mediterránea, se estades algún da zona de Ourense, da zona bueno, pois ou tamén no sur da provincia de Lugo, veredes a ciñeiras, e a ciñeiras nos poucos sitios de Galicia onde as hai son árbores mediterráneas, porque son as partes de Galicia con características un pouco máis mediterráneas. A ver, onde... Vamos, un momentiño, se le podes dar a tua opinión sobre o Xurés, cal é o bosque máis conocido en Galicia? Bueno, a Serra do Xurés, sabedes que ten unha parte galega e unha parte portuguesa. É unha serra que ten bosques ben conservados. A parte portuguesa, a xestión xa foi anterior á parte galega, pero non é a única, os únicos bosques galegos que son ben coñecidos. Son ben coñecidos os de Alcares, os de Caurel, son conhecidas as fragas do Eume, son coñecido tamén, bueno, pois unha serie de soutos, é dicir, penso que en Galicia hai unha serie de bosques que son ben coñecidas. Que podemos facer nós, os rapaces galegos, para protexer os nosos bosques? Que podedes facer os rapaces galegos para protexer os bosques? Pois facer moito caso o que vos digan vosos profesores, vosos pais, sobre a importancia dos bosques. É dicir, a hora que estades en edade de aprender todo o que poidades. Canto máis sepades sobre os bosques, máis preparados estaredes no futuro para saber como se poden utilizar, como se poden aproveitar, que beneficios nos poden dar e que é o que podemos e non podemos facer. Sempre para tomar calquer medida, tomar calquer decisión, e sobre todo para protexer, o primeiro que hai que facer é coñecer ben. Sempre as decisións teñen que estar moi ben
documentadas, moi ben fundamentadas, e o coñecemento é a base. Entón, o que vos recomendaría agora é que aprendades todo o máis posible sobre os bosques, as árbores, que lle fagades caso aos profesores, que non pensedes que vos contan as cousas para daros a lata, sino que os contan porque de verdade queren que aprendades e que no futuro estedes ben formados, e iso, se o facedes ben, tede por seguro que logo sí que poderedes protexer os nosos bosques. Como afecta a chuvia ácida ás árbores? Pois a chuvia ácida, como afecta ás árbores, pasei antes aí unha diapositiva moi rápida. Aquí a temos. A chuvia ácida, que hai? Industrias, como por exemplo as térmicas, emiten óxidos de azufre e óxido de nitróxeno. No aire, na atmósfera, temos vapor de auga. Cando se xuntan os óxidos de azufre e de nitróxeno, fórmanse ácido sulfúrico e ácidos de nitróxeno que quedan disoltos na auga e logo, cando caen sobre as árbores, causan danos tanto ás árbores nas follas como ao solo, fan que o solo se faga máis ácido, e todo o conxunto destas actividades fai que os árbores empecen primeiro a perder as follas, a ir morrendo pouco a pouco. É o problema dos ácidos que se forman pola combinación do vapor de auga cos óxidos que emiten as empresas. Cal é o bosque cal é o bosque máis grande do mundo? Cal é a árbore máis coñecida e importante de Galicia? Unha árbore específica? Pois mira, árbores, o que vos decía antes, mirade nas árbores enteiras a que hai, e unha árbore que se dá moita publicidade e que vai a xente a vela é o avó dos eucaliptos que hai no Souto da Retorta, ali perto de Viveiro, en Chavín. Ainda temos chuvia ácida en Galicia, xa que está esta diapositiva? Pois sí, algo, temos emisións de centrales térmicas e hai episodios, agora parece que está máis controlado, episodios de, nalgúns casos, eu fai anos que estudiaba algo deso, ora xa últimamente non teño moita información, pero sí que desde logo que hai emisións polas centrales térmicas e temos vapor de auga na atmósfera en Galicia, entón algo hai. O que pasa é que os danos directos sobre os bosques eso é moi difícil de evaluar, porque moitas veces se ve que un piñeiral, por exemplo, que está coas follas de cor vermello, que está en malas condicións, e a xente dice, é a chuvia ácida, e logo te acercas un pouco, miras, e resulta que non é chuvia ácida, é que está enfermo, que hai un montón de enfermedades que están aí. Entón, moitas veces saber cando os nosos bosques, se ven os bosques que non están en moi boas, as árbores que non están en moi boas condicións, cal é realmente o efecto máis importante. O que está claro é que se as árbores están enfermas, non están con boa saúde, calquer contaminante da atmósfera lle vai a facer moitísimo máis dano que cando a árbore está forte, condicións saludables. Cal é o arbusto máis grande? Bueno, pois os arbustos máis grandes que temos aquí en Galicia son as abelaeiras. As abelaeiras, a xente pensa que é unha árbore, realmente non son árbores, son arbustos. A diferencia entre unha árbore e un arbusto é que as árbores teñen un único tronco que medra dende a base e logo a determinada altura do solo salen as polas que forman a copa. Os arbustos o que teñen son varios troncos, máis ou menos semellantes, que parten todos da base, de maneira que moitas veces se van cortando todos e se deixa solo un para que non compitan uns con outros. Por exemplo, as abelaeiras
teñen, se se deixa en condicións naturales, varios troncos e un solo individuo, pero con varios troncos que paren todos da mesma base, e que poden ter hasta 7 ou incluso 8 metros de altura. É dicir, que a diferencia entre un árbore e un arbusto, que penso que vai un pouco por aí a pregunta, non é como se pensa erróneamente moitas veces a altura, non, sino que a forma que ten. Que podemos ver para soportar, que podemos, a ver, como era, que teño, ai, es que está pasando rápido, algo veía do Jingo, a ver, que ten o Jingo para soportar unha bomba atómica, xa está. O Jingo que ten? O Jingo son unhas árbores que evolucionaron moi pouco, desde fai millóns de anos. É unha árbore das máis primitivas das que temos agora. E entón teñen unhas características moi especiales que lle permitiron, como especie, non é a árbore que se manteña viva moitos miles ou millóns de anos, non, é como a especie. A especie é unha poboación que ten moitos individuos que se van renovando, é como se falamos da humanidade. A humanidade dura moitísimos anos, pero un home ten unha vida moito máis corta. Pois no caso dos jingos é o mesmo. Como especie ten millóns de anos. E entón é unha especie que é capaz de aguantar niveles de contaminación de todo tipo, e mesmo contaminación radioactiva, como foi o da bomba atómica. Entón é unha árbore moi resistente a contaminación do ambiente. Por eso, no entorno na contorna onde estouparon as bombas atómicas en Hiroshima e Nagasaki, algúns dos poucos seres vivos que non sufriron efectos importantes foron jingos que estaban plantados en xardíns. Que podemos ver no museo acerca dos bosques? Bueno, gústame moito esta pregunta, porque o novo museo que está a punto, a piques de abrirse, non sei se a ver se polo Nadal, se temos sorte, vamos a facer a exposición vai a ser totalmente diferente do museo que tiñamos, do Museo Vello, que tiñamos antes, que estaban todos os animais en vitrinas e non tiñamos árbores nin bosques, tiñamos que verlos fora no campus. Bueno, pois no museo novo vamos a ter unha sala dedicada a unha selva tropical. Vamos a poñer reproducións de bosques, con reproducións de como son as árbores e como están os animais relacionados cas árbores. E tamén vamos a poñer unha reproducción de como é unha sabana africana. E na sabana africana vai haber unha reproducción de como son as acacias espiñentas grandes que vemos na sabana e os animais que viven nesas sabanas. Entón, inda que aquí en Galicia non teñamos ni selvas tropicais americanas ni sabanas africanas, dentro de poucos meses no novo Museo de Historia Natural da Universidade poderedes velos aí. Cando rematamos? Pregunta aquí. Pois penso que xa, non sei. A mí, cando me digan, estou falando rápido para avanzar, pero o remate, non sei, a coordinadora ou non sei quen leva isto para saber cando rematan. Eu, por min, cando que irades. Si, temos que rematar. Bueno, pois entón rematamos con isto. Cando que irades no Museo de Historia Natural, ahora estamos trasladándonos, podedes contactar con nós e sabedes tamén que temos roteiros guiados para darvos a coñecer as árbores que temos na contorna do museo. Igual que facíamos no vello, faremos no novo. Eu non sei xa... Gracias. Vamos ver... Bueno, espero que vos gustara, que aprenderades algo e bons días. A ver, aquí no chat estou vendo a ver se podo contestar eu, porque está o CPI
de Víctor Sáez. Sí que vos podo pasar enlaces, mandaronme un correo electrónico ao museo, museo.hn@usc.es. Se non buscades na web da Universidade de Santiago calquer cousa ou información que queirade relacionado con isto, se queredes me mandades un correo electrónico ao enderezo do correo electrónico do museo, que podedes consultar na página web da Universidade de Santiago.